Andrea, tes que decidir xa que vas facer o próximo curso. A verdade é que ainda non o teño nada claro. Non me vexo facendo bacharelato. Quero aprender algo que me guste, que teña que ver coa alimentación, quizáis, e que teña saída laboral. Laura vai facer un ciclo, non si? Podedes marchar xuntas, compartir despiso. Si, penso que ela xa lexi centro. Vai ir a Ribadavia a facer automoción. E ben sei que teñen ciclo de alimentarias, pero Ribadavia seguro que é un sitio moi aburrido. Para nada. Ribadavia é unha vila preciosa, super ben comunicada, a un paso de Ourense. Seguro que tedes moito que facer. E ademais a min falarome xenial do IESO Ribeiro. Laura, de verdade vas ir a Ribadavia? Se non hai nada. Como que non hai nada, tía? Se os pisos son baratísimos e o IESO Ribeiro é do mellorciño. Ademais, tens moitas cousas que facer. Podes ir á festa da historia, ir á noite meiga, a MIT, e tes moitos ricunchos que explorar. Ou que a ti non mo pensaba. Pois soa genial, pero vamos, imos. Imos ou imos, un ano en Ribadavia. Un ano no IESO Ribeiro. Iso que non querías, Xa, menos mal que me decidín. E ano que ven? Sen dúbida, Volvo.